100 persoas participarán mañá no campeonato de dominó do Concello de Chantada, que chegará con este torneo a súa novena edición. Poucos lugares de Galiza quedarán sen representación neste torneo, no que, como en anos anteriores, participarán, entre outras, parellas de Ares, As Pontes, Ponte Caldela, Sada, Taboada, Lalín e, como non, Chantada. Deste xeito, 50 parellas loitarán por acadar os premios en metálico que se outorgarán aos mellores do campeonato, quenes tamén levarán os correspondentes trofeos. Recompensas que oscilarán entre os 450 euros da parella que quede primeira clasificada e os 100 euros que levará a cuarta. Tamén terán premio en metálico e trofeos os tres mellores equipos dos 12 apuntados. Deste xeito, as fichas de dominó baterán a partir das 11 da mañá nas mesas do Casino de Chantada, lugar onde se desenvolverá o torneo durante toda a xornada. O campeonato de dominó está organizado pola Asociación Chantada Corazón de Galicia en colaboración co Concello e conta co patrocinio de numerosas empresas da vila.